Ola, chamo Castaноlla e hoxe imos a falar sobre un libro chamado A vaca caníbal, de Marilara Aleixandre. Marilara Aleixandre é escritora e traductora que escribe libros en galego. É profesora de Biología en Santiago de Compostela. É membro da Real Academia Galega. Escribiu moitos libros como A cabeza de medusas, As malas mulleres e moitos máis. Vamos a falar sobre Vaca Caníbal. Os seus amigos poñéronlle ese apodo, pero ela nunca probou a carne. E a vaca caníbal chámase Brinza. Brinza ten unha amiga que se chama Marta e gustalle subirse aos árbores. Brinza axudoulle Marta a subir as árbores, pero non podía. Brinza comeu unha erva que non debía comer porque agora o seu leite sabe amargo. O meu personaxe favorita é Brinza porque fai o que lle dá a gana. Adeus.